ocasión para abrir unha nova etapa ao fronte da comunidade e sentar unhas bases de xestión transparente e eficiente. Despois do escurantismo e o mesmo nepotismo que durante tantos anos deu durante o mandato do señor Pérez Cortés. Esta mancollade, ainda que non é o modelo que o BNG propón para o funcionamento, pois vemos que debería ser unha ferramenta de cohesión territorial e social ao servizo das veciñas e veciños, polo tanto non seguir sendo un chiringuito ao servizo do Clan Cortés e do Partido Popular. A súa man está en que se produza o cambio, ademais creo que é unha obriga, temos que é unha obriga, porque esta institución produce sempre... Boa tarde. Como dicía, creemos que esta institución obrou sempre actuacións bastante caciquís e nepotistas contra o señor Cortés e, por tanto, vemos que hai un funcionamento eficaz, en moitos casos se dilapidaron recursos, e supoño que vostede agora que está vendo, pois tamén se dará conta, é que se incentivou bastante o clientelismo. Por tanto, vemos que é necesario que a institución pase polo taller da democracia, é que se resete democráticamente. Por tanto, pedimos que podía facer, ou debe facer unha auditoría que sinale os defectos, as malas prácticas, que explique onde está o que se falla, que explique onde están as cousas que funcionan, porque posiblemente tamén as hai, e que, por tanto, se decote de aquí esa escuridade e nepotismo que durante tantos anos se fixo. Esperamos que se o faga, dixémosle xa en outras ocasións, agora volvemos a repetir, esperamos que se deixe de parcheos e que empece a facelo seriamente, porque esperábamos que así o fixera cando foi no seu momento e ainda estamos a espera. Por tanto, nada máis. Bueno, pois espeitamos. Votos a favor. Da conta xeral do 2020. Abstencións. Espero que se